Boas, pois como prometido é débeda, aquí vos traio este plato Stanton, que é un plato moi típico de antes para empezar, que vos vou explicar por que é unha mala elección despois, dentro de uns segundos. E vou vos explicar un pouquiño por enriba, no? Pois aquí temos o típico botón Start Stop, non ten historia ninguna, está desenchufado, non vai a funcionar porque así o deciden, ou mellor en outro momento xunto coa mesa e tal. Isto é o que encende o plato, isto é o que fai que empece a dar voltas, que hai dous botóns, como podes ver, ritmo, ritmo por minuto, voltas por minuto que queremos, normalmente queremos 33 ou 45, tamén os hai de, non me acordo se é de 72 ou de canto, hai un número maior aínda. Aquí normalmente hai un disquiño que se mete aquí, que para os platos estes que son pequenos tipo Maxi. E aquí imos o importante, o pitcher, que é o que controla a velocidade de reproducción do disco que está aquí sonando. Aquí tedes a agulla, vale? Bueno, o aparato máis sensible que existe. De feito, eu en esta mesa non podo escrachear porque simplemente meto a man así e vibra. E xa fai que a agulla salte incluso con peso. Moitas veces o que se facía antes era poñerlle unha moneda enriba, unha moneda de 5 céntimos ou de 10 para que fixera un pouquiño de peso extra xunto co contrapeso. Porque isto é o que fai, vedes que aquí se cae, pero por sorte solo se cae. Si se fora para aquí el solo, que estou levando eu, sería que algo no peso está moi mal. Aquí está bastante ben porque cando se lle quita a agulla queda así flotando no sitio, entón é ideal. Se lle pode meter unha pouquiña máis extra unha vez está no plato, sobre todo para que non salte a agulla do vinilo e te leve ao seguinte corte, que é un coñazo, pasa sempre que usemos vinilo vai a pasar, e a cousa é como eres capaz de correxilo o máis rápido posible. E diredes, se este plastiquiño basicamente se basa en reducir a fricción para que este movimento sexa moito máis rápido e moito máis frenético. Aquí temos o cableado, coa toma de terra, como todos, vale? E eu recomendo vos usar este tipo de plato? No, este é un tipo de plato de motor por tracción por correa. Sempre que usedes algo para escrachear, analóxico ten que ser tracción directa. Eu recomendo vos hoxe en día controladora. Sinceramente, hai nas polo mismo precio que te permiten escrachear, vale? Pero esta é unha curiosidade histórica. Saúde, paz.